bicicletas, queremos tránsito de coches en que arranche todas estas. Facemos o que podemos, os calis de bicicletas, os puxemos de algún lugar e aínda queda Compostela. Só hai en área central, aquí é o que esperades. Aquí hai moitas denuncias e vos moito fartades. Facemos o que podemos, son eles os que mandan, eles son os que deciden e que eles non os sinten. E tamén os pasos de cebra, outro arranxo que hai que facer, e ningún está pintado e o coren que ter. Facemos pouco, se estamos ano tras ano, reclamando e pedindo, vos sempre estades parados. Esta é a nosa regueifa, para que vos vexades, Santiago de Compostela, cidade das nosas ciudades.